Moi boas tardes a todos e a todas. Iniciamos esta sesión de pleno ordinario baixo a seguinte orden do día. Na parte resolutiva hai 3 actas pendentes de aprobación de plenos anteriores e, por tanto, pasamos á aprobación das mismas, lógicamente por separado, e vamos a votar en primeiro lugar a acta do día 21 de nove de 2017. Partido Popular? Sí. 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 Vale? Tanto, se aproba por unanimidade. Acta do día 22 de nove de 2017. Non sei se non estamos de acordo co que se dice, faise referencia a todo o que dixo o señor alcalde, pero ao que dixo o Partido Popular, evidentemente, faise un resumen totalmente escueto e, de feito, hai vídeos que así o poden demostrar. Por tanto, non estamos de acordo co que se pone. Que especificarse mellor. A parte que tamén decir que o pleno foi ás 12 da mañá, non ás 9. Bueno, se ben reflejado que se celebrou ás 9 da mañá e ás 12. Debe corregir se non me... Óscar? Por tanto, non. Óscar? Sí, eso, ¿no? También las dos palabras, ¿no? No, pides que... Si no las palabras, como tenemos, Abstención. Vos, Óscar? A favor? sí, abstención. Abstención? Para que se incluyan las palabras, ¿no? Partido Popular? No, Sí, 5 a favor. 6 en contra e 3 abstencións. Acta do día 13 de 10 de 2019. Partido Popular. 2017. Óscar? Sí. Apróbase por unanimidade. Entonces pasamos ao seguinte punto do día, que sería a aprobación, se procede, de regulamento de participación ciudadá. E sabedes que veo a mesa ao pleno outra vez, que se deixou sobre a mesa para facer aportacións por parte dos grupos políticos. Temos recibido, como todos vos tendes copia, unha serie de alegacións ou de aportacións o documento por parte do Partido Popular, analizado polo grupo de goberno. Non ten ningún problema en que se incluyan todas as aportacións feitas polo Partido Popular a este documento, e se o Partido Popular quere defender as propostas e tal, pois ten. Non sei se recollen o que está aí no estudio. Estamos de acordo. Sí. Bueno, entonces, apróbase por unanimidade un regulamento de participación ciudadana de Val do Doura. Segunda parte do pleno, a parte informativa e en base de control e fiscalización. No punto 3, dación de contas das resolucións da alcaldía, que van do número 359 a 447. Tendes todos os grupos a documentación e todos os decretos e, por tanto, queda informado da actividade do goberno neste período que vai desde o anterior pleno ordinario ao día de hoxe. Pasamos ao punto 4, que serían mocións, e temos unha moción
presentada polo Grupo de Terra Galega sobre a modificación do proxecto de obras da DP 1940, mellora da seguridade viaria 1914, mellora da seguridade viaria na DP 1914, travesía de Benvibre. Ten a palabra o portavoz para defender a proposta. Exposición de motivos, logo, que por acordo adoptado pola excelentísima Diputación Provincial da Coruña en sesión ordinaria do 29 de setembro de 2017, aprobouse o Plan de Investimento en Vías Provinciais 2017, a sexta fase, na que figura o proxecto de obras de DP 1914 mellora da seguridade viaria na DP 1914 ao seu paso pola travesía de Benvibre, no punto kilométrico 2186 ao 2219. Ao ter coñecemento do contido do proxecto das obras en tramitación, comprobouse que se plantexa a desaparición da maior parte das plazas de aparcamento público existentes na rúa Arcai de Benvibre, cun evidente dano aos intereses dos veciños e as actividades empresariais existentes en Benvibre, ou impedir o estacionamento dos usuarios e consumidores dos establecementos comerciais e dos mesmos veciños. Por todo hilo, proponse ao Pleno do Concello de Valdo do Brado facendo o seguinte acordo. O composto do acordo sería solicitar á excelentísima Diputación Provincial da Coruña a modificación do proxecto das obras denominada DP 1914 mellora da seguridade viaria na DP 1914 ao seu paso pola travesía de Benvibre, de forma que se conserven a maior parte das plazas de aparcamento público na rúa Arcai de Benvibre. Partido Popular. Nos, sin ir máis lexos, o lunes presentamos 14 preguntas acerca do da calle Arcai. Creo que quedou ampliamente debatido e que quedou ben claro a idea que ten o Partido Popular disso. E, por supuesto, nós vamos a estar de acordo co da moción porque é un resume dos 14 puntos, máis ou menos, que nós presentamos o lunes, este lunes. Independientes? Vamos a ver. É un proxecto, bueno, alternativo, non está mal de todo. Eu farei personalmente contigo, dixe algunhas solucións para ese proxecto. Despois, os cruces hai que respectados. Evidentemente vanse suprimir casi 60 plazas. Bueno, hai tamén moitas solucións que tens que resolver. En principio, canto máis aparcamentos teñamos aquí, está claro que favorece o centro. Eu creo que está debatida a nosa proposta, está falada e está con todas a xente que se quixo acercar e se quixo ir ás reunións e todo o demais. Evidentemente, esta obra nós entendémola desde un punto de vista de desenvolvemento do Concello e considerámola, evidentemente, se non a presentábamos, absolutamente necesario e vai, lógicamente, dentro de un proceso de desenvolvemento do Concello. Non vai absolutamente contra ninguén, era o que faltaba, e eu entendo as preocupacións dos negocios que poidan pensar que se van sentir afectados. Eu, evidentemente, penso, por suposto, o contrario. Hai datos suficientes onde se fixeron este tipo de obras sobre a melloría que aportaron. Nós estamos absolutamente a favor de estar a Diputación, que se aproveiten todas as plazas, evidentemente que sí. Entendo que estamos xa fora de prazo, houve un período de alegacións, os colectivos presentaron alegacións perfectamente según eles creeron oportuno, se tramitaron a Diputación pasounas aos equipos técnicos para que informen se realmente ese proxecto pode ser mellorado ou non mellorado, e isto hai que incluílo dentro do que nós entendemos para desenvolvemento. Eu dicía yo ao Partido Popular, o Partido Popular fixo un estudio para estudiar, bueno, lógicamente se un estudio para estudiar,
que os técnicos aportaran ideas para desenvolver socioeconómicamente este concello. E comentaba yo a Ramón o outro día que fixe pregunta e aparecía un dos puntos que ese estudio socioeconómico feito por técnicos e todo máis poñía que para o desenvolvemento do concello era necesario a humanización dos 3 núcleos rurales que ten o concello. E, lóxicamente, Real, Benvibre e Portomoro. E está recollido que era absolutamente necesario, pois, lóxicamente, para captar población, para dar valor aos inmuebles e todo o demás. E iso, nós propuxemos, lóxicamente, a Diputación o proxecto, a Diputación estudiou, nos técnicos. Este proxecto foi aprobado na Diputación cos votos a favor de todos os grupos políticos, por unanimidade. Por unanimidade, desde o PP e o resto. E nós, evidentemente, estamos dispostos a que os técnicos, se pode mellorar e aportar alguna máis plaza, non hai ningún tipo de problema. Entendemos xa que se se pode, coas reclamacións que se fixeron perfectamente documentadas os técnicos van a ter, pero eu creo que temos que ver o proxecto dentro do que é o proxecto global para desenvolver o concello. Apostar por un Benvibre solamente de paso non é a mellor forma, desde o noso punto de vista, de defender. Eu creo que non hai problema en Benvibre para ter parking a menos de 5 minutos e iso non o ten ningún núcleo e funciona. Estamos falando de que vai haber parking a menos de 5 minutos garantizados e ese é o que hai que facer. E despois hai que incluir con outros proxectos que evidentemente temos que comprometernos a desenvolver e que desgraciadamente non se quixeron facer hasta agora. E eu invito aos grupos políticos, e estou aceptando a instar a Diputación a que mellore o proxecto sin ningún tipo de problema, pero invito aos grupos políticos a que den un paso máis e aposten polo concello. E lanzo aquí xa un desafío. Presentaremos próximamente nos orzamentos, e aí tendrán que mollarse todos os grupos, un crédito bancario para facer frente á compra dos terreos do chan industrial da primeira fase. Outros devolveron o crédito. Tuveron o crédito e devolveron. Nós imos recuperalo e imos intentar facer a primeira fase do polígono. Benvibre ten que ser dotado de algún mecanismo que xenere postos de traballo para apoiar un sector agrario que está sufrindo, pero está resistindo. Outro día comentábamos, neste momento hai 6 granxas que van fazer grandes inversións no concello e hai outras pequenas granxas que van facer inversións no concello. Está resistindo, é o núcleo fuerte deste concello. Desde logo temos que apoialo con un sector tamén industrial e temos que apoialo con uns núcleos onde a población se queira asentar. E iso é o conxunto, e iso é o noso proxecto, e nel vamos a estar traballando. E non vamos a parar. Lóxicamente, estamos convencidos disso. Estamos tamén abertos, como dixen. Se se pode enviar o proxecto, que se mellore, pero lóxicamente o proxecto hai que argumentalo legalmente, que cousas se poden modificar, se sacamos alumbrado, se non sacamos alumbrado, iso ten que facer os técnicos. Se deixamos máis plazas para carga, descarga, ou se adornamos un pouco ou non adornamos, e todo iso ten que ser un conxunto, pero non é un bando de obra, en todas as poblacións do mundo, non calquer persona que, e todo o mundo nos vemos por aí e vemos como é absolutamente necesario a humanización dos núcleos e cada vez máis. E xunto con eso, o desenvolvemento sostible. Estamos falando de problemas graves. Temos que fazer lugares que sean habitables e que sirvan para vivir mañán e para aguantar mañán. E eu creo que son as líneas que se escutan en calquer sitio que vayas aos técnicos a falar e a apostar por eso. Non se fala de outra cousa. E mirar de outra forma, eu creo que é apostar en contra do concello. E eu non vim aquí a apostar a contra do concello. Non, porque non teño ningún motivo. Estou encantado con este concello e apostei por este concello. E apoiamos, perdonad que fale de media persona a veces, apoiamos lóxicamente instamos a Diputación, está aprobado, entendemos que a dificultade de modificación no que está aprobado vai ser difícil, pero dentro das alegacións, que prácticamente tamén din o mismo, pois entonces
Votamos a proposta. Só un inciso ao que decías das cosas que foches dicindo, mira, non hai que ter tamén fora de plazo, sabes que sempre pode haber tamén modificados, ainda que este a obra en marcha. Na obra pode haber pequenos modificados, e esos, como non se van a facer, eso hai que facerlos, e habrá problemas con a entrada, e habrá que modificar un sitio, eso, na obra sempre se modifica eso, evidentemente. Incluso andando a obra podes fazer. Que? Incluso andando a obra, Por eso, pero eso estamos abertos. outro dos temas que tendrei que ir dicindo, unha aposta polo Concello. Eu creo que dende o noso grupo, dende Terra Galega, sempre se apostou e trouxeronse propostas, e de feito, acabas de nombrar unha que é un rogo que temos despois, o tema do plan industrial. Creo que, por a nosa parte, quedou ben claro durante estes 2 anos que queremos o polígono. Me parece ben, Óscar, pero a historia é sempre importante, e aquí se devolviu un crédito e vos estabades implicados. Eu xa sei que ti estabas menos implicado, evidentemente, como que non foches concelleiro, pero tu veches no grupo que tu veches. E non quero entrar en ese tema, porque todos cambiamos de grupo, non pasa... Un ten dereito a cambiar, non pasa nada, pero ten que levar a súa historia. Aí está a miña historia como concejal aquí, desde o principio seguimos teniendo política. Estou de acordo na tua persona, pero aquí se devolveu un crédito que ao mellor hoxe non estaríamos falando deste tema. Non será culpa de Pedro. No. É capaz de facer un grupo. Bueno, desde logo vou non intentar. O que non vou lograr. Se non podo facer... Pois, se non se fai o norma de devolver o crédito para non estar pagando, sería unha mala administración. Está dicindo que non vai facer, Isso é unha non? mala administración. Non, eu digo que se é capaz de facer. O que está claro é que o Partido Popular non foi capaz de facer. Votamos a moción? Perdón, Partido Popular? A moción, sí, ¿no? Sí. Nós tamén por. Eu creo que debemos votar sempre a man alzada para que non se vexa que se vota por grupo, cada un pode votar o que queira, pero non hai unanimidade. De acordo? E pasamos ao seguinte punto do orden do día, donde entramos en rogos e preguntas, non? Temos rogos de Terra Galega. Eu rogo plan único pós-MAS 2018. Dado que o Pleno de Diputación da Coruña, sesión ordinaria que tivo lugar o 29 de setembro de 2017, acordou a aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos, pós-MAS 2018. Pedimos ao señor alcalde que teña en conta todos os grupos da oposición para consensuar as obras, igual que aconteceu no último pós 2017. Tamén deberíase ter en consideración o polígono industrial, ou no seu caso un micropolígono, como xa falamos algunha vez neste pleno municipal. Non podemos permitirnos que as nosas empresas, as do Val do Doura, se teñan que marchar para outros concellos por falta de solo industrial. Está comentado, eu creo que no anterior pleno dixen que o plan de obras hai que aprobalo xa nestes días. Non houve ninguna aportación por parte dos grupos de momento, está aberto, pero os proxectos estánse facendo porque o tempo son os que son. Temos algún proxecto que vos apoiastedes ou defendestedes, que se vai lóxicamente incluir, estamos dispostos a... Pero, lóxicamente, as iniciativas hai que traerlas e levan o seu tempo. Os técnicos ten que facer os proxectos e os cartos son, lóxicamente, non imos meter o pós no chan industrial. Acabo de decir que habrá que ir a crédito e a negociacións ca Xunta e cos outros estamentos para que aporten para iniciar ese proceso. Pero sí que estamos a ver, eu dixo, non... Creo que nas necesidades coincidimos moitas veces. Seguinte. O seguinte rogo, limpeza en Vilariño. Os vecinos de Vilariño solicítanos que se proceda a limpeza do camiño que vai dende a Marquesiña á Fonte, ademais de poñer unhas barandas de seguridade en fronte ao local social, dado o perigo que supón o barranco para os vecinos e, sobre todo, para os rapaces.
Tamén queremos recordar o arranxo das barandas na ponte entre Cormes e Vilariño, dado o seu perigo. Esperamos presentar próximamente un proxecto moito máis ambicioso para Vilariño. Tomamos nota deso que vostede acaba de pedir. Vilariño ten unhas necesidades certamente importantes e esperamos en breve presentar un proxecto para Vilariño. Con respecto á baranda, pois cambiarémola, e da que evidentemente me gustaría saber que han fixo dano, pero intentaremos cambiar esa baranda toda a seguridade na travesía na carta. Bueno, o robo 3, como xa puxemos o ver comprobados os decretos que de eliminados, xa están dando unha solución ao tema. E o seguinte robo, o lavadoiro de Portomolo do Río. Os veciños de Portomolo do Río pídenos que lle pidamos ao goberno municipal o arranxo do lavadoiro dada as filtracións que teñen dado. Non sei se a petición é moi recente, fai como 3 meses estuveron ali traballadores intentando arreglar eso. Miraremos se hai novas filtracións. É verdad que o cano que ven da fonte está bastante desviado e había unhas fugas por abaixo, pero bueno, non sei se o robo é recente. Sí, señor. Ali estuvo, pois habrá que volver a mirar e recuperar ese lavadoiro. Na veciña San Cristóbal de Riñón, veciños de Riñón seguen a manifestarnos as súas queixas por non ter onde abrigar os rapaces mentre agardan como transporte escolar. Tamén nos comunicaron que lle fixeran varios escritos no Concello sobre este tema e nunca recibiron contestación. Por este motivo solicitamos ao Concello que poña unha marquesiña no lugar de San Cristóbal. Bueno, nas marquesiñas hai que ter sitio, hai que deixar sitio para poñelas e, lógicamente, se pode meter nunha campaña, se hai sitio e hai unha campaña de marquesinas, eu dixo aos veciños, algún veciño está a falar comigo desto, e que por esa parte, pero hai que ter onde poñela e que teña xente máis ou menos de acordo e meterla en algunha campaña que haxa de subvencións para ese tipo de inmobles. O último robo é o servicio de pediatra. Dadas as queixas recibidas dos usuarios deste servicio, pedimos ao grupo de goberno que dentro do Concello lle axude aos afectados nas alegacións ante a Consellería para mellorar dito servicio. E, ademais, dentro do Concello e por parte de todos os grupos políticos, facer unha reclamación conxunta para que poñan unha persoa fixa nese posto de traballo e que se cubran as vacacións tamén, dado que cando un dos pediatras vai de vacacións xa non veño ao Valdedura, só hai a opción de ir ao centro de saúde de Vite. Como robo, eu iría máis alá, eu convertiría este robo en unha e desde logo, pois, pediría a todos os grupos políticos que apoyaran a iniciativa de instar a Xunta. Nós temos feito por activa e por pasiva. É verdad que moitas veces se debían seguir outros camiños e deixar a documentación destas cousas, porque ao final ter reunións e non queda registrado nada, pero eu creo que é un servicio que naquele momento houve un compromiso de mantelo. Sabemos que especialmente nas vacacións parece ser que non ven aquí, entón como nós non temos competencia nese tema, eu creo que procede a aprobar esa moción e instar a Xunta a que nos dé unha solución definitiva ao pediatra de Valdedura para que este aquí a tempo completo e que seguran as vacacións. Eu estou completamente de acordo. As vacacións de Vite ou de Vite que están indo agora. Xa. Estánse desviando as consultas a Vite. Así que non son tanto. Se queredes, votamos a moción e se insta a Xunta a que atenda o servicio. Porque nós podemos mandarnos a distancia, estamos mandando, pero non temos competencia nese terreno, o sea que... Vótase a moción, Partido Popular. Pero iso non está presentado. Eu estou convertindo, estou facendo unha transaccional para convertila en moción, se quere, se non... Que? Non hai inconveniente. Votos a favor? Sí. Bueno, pues se vai a mandar unha instancia a Xunta para que se mellore o servicio de pediatría no Centro de Saúde de Benvibre. Non hai máis rogos e pasamos ás preguntas formuladas tamén polo grupo de Terra Galega.
nota de prensa na Voz de Galicia. Unha vez máis sorprendemos as súas notas de prensa. O día 5 de outubro de 2017 publica na Voz de Galicia unha nota de prensa na que di: el gobierno progres mejorará a red diaria del Rial, en a que vostede presume da obra e di textualmente: mellorará de xeito sustancial as comunicacións co Concello, veciño e coa nosa Costa da Morte. Unha obra que na súa primeira fase e que xa está acabada é gracias a que todos os membros da oposición nos puxemos de acordo para facela, porque vostede estaba disposto a perdela no PAI 2016, con tal de non facela, xa que, como dixo, en pleno chegaba un bachelo. E a segunda fase é unha realidade, porque o noso grupo político trouxe ao pleno en forma de moción para ser incluída no POS 2017, e todos os grupos votamos a favor, pero ainda así, con peros pola súa parte. Por iso non sorprende esta nota de prensa. Preguntamos, primeiro, agora considera que tiñamos razón a oposición con este tipo de obra? Por que motivo non di a verdade? Cando vostede di que a oposición nunca presenta nada para mellorar Valdedobra, como pode explicar dita obra? E por que motivo presume na prensa das obras que lle pide e consegue a oposición? Eu manteño o criterio que mantuve sempre, Óscar, e non minto. Sigo dicindo que en toda corporación que ten minoría hai que a veces negociar e aceptar. Eu sigo dicindo que a obra da Real se pode facer con riego, evidentemente non son tonto e está mellor feita así. Está mellor feita así, evidentemente. De todas formas, volvo ao mismo. Tuveron 25 anos para facer esa obra. Por tanto, quen ten que presumir desa obra é o goberno. Pero non estou presumindo. Ten que presumir os veciños de Real, pero ten que presumir a Valdedobra. E eu lle recomendaría que lera a nota, porque a nota ten fondo implícito. O explícito é fácil de ler, pero ten fondo implícito. Moción aprazada sobre o pleno. O ano pasado, o pleno ordinario celebrado o 17 de novembro de 2016, presentamos unha moción para a elaboración do plan de emerxencias municipal. Vostede propuxo que deixáramos sobre a mesa esta que houvese a reunión da Mancomunidade de Santiago de Compostela para saber como quedaba a situación das emerxencias na Mancomunidade, visto que xa demos un tempo máis que notable e razoable, e antes de volver a presentar un pleno ordinario, preguntamos: celebrouse dita reunión e en que situación quedou a proposta das emerxencias na Mancomunidade? Celebrouse dita reunión, se foi á Diputación e ao Consorcio, quedaron de reunirse as dúas partes e volver a convocar unha reunión que non volveron a convocar, porque, como vostede ben sabe, e estou facendo na prensa, pois o señor Reda acaba de presentar outro proxecto de comarcalización das emerxencias e, por tanto, pois, habrá que esperar a ver en que queda eso. Onte se falou deso nunha reunión no Parlamento, pola tarde, no noso grupo, e se estaba a espera de que salira esa, porque dixemos aquí xa que nós non damos moi afectados, pero hai concellos como Ames que ten a obrigación de prestar servicios, non poden prestar, entonces é un tema urxente, pero é un tema de moitas pelas, pero bueno, eu sigo pensando que é mellor esperar para facer o plan. Non ten que fazer o plan máis prioritario. Evidentemente, está nese problema. Mocións aprobadas en pleno na legislatura. Dende que comenzou esta legislatura, o noso grupo político presentou varias mocións, das cales foron aprobadas a maioría, pero non nos comunicou en ningún momento como ian ditos trámites despois de ser aprobadas. Danos a sensación que é deise no caixón. Por iso preguntamos en que situación se atopan as mocións presentadas polo noso grupo. O seguimento das mocións podemos facer en cada área, evidentemente, de traballo. Estamos aí con desfibriladores a ver se os colocamos, temos oferta económica e todo o demás, e as outras mocións, as que se poden cumprir, evidentemente, se hai recursos e todo o demás, pois están dando para diante, non temos ningún interés, pero nos departamentos está funcionando. Está funcionando? Sí, está funcionando, estáse gravando neste momento, están gravando as dúas cámaras, e os desfibriladores temos aquí ofertas económicas sobre o tema. Por aquí teño alguna, a ver se compra un, se compran dous, hai que buscar partida, están falando de cerca de 2.000 euros, non sei se despois serán tan eficaces, pero eu estou de acordo en que por lo menos no campo de fútbol e no deportivo debe haber un desfibrilador. Subvencións nominativas
ano 2016, xa que no mes pasado celebrouse un pleno extraordinario solicitado por Terra Galega por independentes por Bando Dura para levar adiante unha proposta do noso grupo político en ese pleno pedimos que pasáramos a moción a rogo e así mirar o remanente e adquirindo o seu compromiso de pago antes de finalizar o ano. Fixo algunha xestión con respecto ao tema, falta un mes e medio para finalizar o ano, cumprirá co compromiso adquirido. Temos pasado o tema aos servicios, lóxicamente, xurídicos legais do Concello, por tanto, a secretaria, que está estudiando, lóxicamente, a legalidade e a posibilidade de facer frente a eses pagos. Non lle podemos pedir moito máis a unha secretaria acumulada, porque a verdade é que o traballo que leva feito neste tempo que tuvo aquí, se vedes os decretos, comprenderedes que é moito. Hai que agradecerle que siga querendo estar. E eu sei que lle está intentando buscar encaixes, se hai a posibilidade, pois lóxicamente se pagarán. Nós estamos moi interesados en pagar esas subvencións. Xuí de Paz. O pasado mes entregamos por registro no Concello, o número de entrada 3117, unha petición, preguntamos, entregoulles a documentación ao xulgado, cantos meses vai demorar ter un xuiz de paz titular e con consecuencias pode ter esta demora para o noso Concello. Pois a pregunta non pode ser máis oportuna. Hoxe entrou no Concello a resposta de Xusticia, no que se van a publicar no boletín oficial da provincia e van dar 15 días para que toda aquela persona que queira participar no proceso de xuez de paz se presente. Entrou hoxe precisamente, por tanto, tramitouse, xa foi a Xusticia, volveu ao Concello e estamos á espera de que publiquen no boletín oficial da provincia. Inicias a través do Concello? No, o procedimento de pano eles, 15 días, presentación de... Convocan eles directamente, presentarase quen queiras ser xuiz de paz e eles nombrarán a persona que consideren máis adecuada. Non volvo ao pleno. Interpretaron así, non? Nese campo, fixemos o que se pode do pleno e a resposta é esa. Se publicará. Chegou hoxe a noticia, supoño que nunha semana estará publicado e 15 días para presentar xente. Todos aqueles veciños que nos queras presentar ou que sepades que alguén pode fazer ben ese puesto, que eu creo que é un puesto sensible, pois adiante e además non temos referencias nese aspecto. Me gustaría que se presentaran xente, pois ese primeiro tempo para facelo e tamén sensibilidade para un puesto desas características. Que a veces parece que non, pero é especial ese puesto. Hai moita información, hai datos sensibles, por tanto, é bo ter un xuez de paz determinadas características. Tamén o día a lei, non? Que é o que se chamaba o home bo, sigue tendo funcións nestes casos. E máis, se os queirades Podes presentar outras dúas á man. Faltan dúas. Vale. Sensibilidade non... Bueno, unha das preguntas era por o tema da madeira queimada, os incendios que houve en Portomiro. Os veciños de Portomiro estamos a preguntar como poden facer para cortar e retirar dita leña queimada, xa que están ponendo pé. Os veciños saben que, ou saben, para preguntalo, hai que pedir permiso para cortar calquer árbol que este queimado. Sea pequeno, sea grande, eso aquí podemos tramitar, pero eso vai ao distrito forestal e é quen autoriza a corta. De feito, me consta que foron visitar a zona de Portomiro que había moita corta sin autorización. Por aí as persoas. Aquí veo alguna xente preguntar, dixémoslo, está, nós aí non temos competencia, pero sí que tramitamos a Coruña o informe. Non é necesario pedir permiso para plantar, pero sí para cortar. E, lóxicamente, os que plantan ten que saber se pode plantar ou non. Nas fincas concentradas non se pode plantar e están facendo levantar por aí traballos que non pena gastar cartas por veces. É mellor que se informen antes, porque me dá a impresión de que están mirando moito máis ese tema. De feito, duplicaron a xente en Coruña para facer os seguimientos, que estes dos lumes
me dá a impresión de que vai ter moito máis, ou que o están tendo moito máis. Plantar non costa nada, se podes plantar ben, e se non plantas outra especie, porque se pode plantar e non pasa nada, pero si, Os comentan falan de unha compra conxunta, non poden vender por separado. de momento, tuve un hoxe coa xefa de distrito, mas por Rivas, e xeron pedir permiso para cortar, eso sí, esa plantación, lógicamente, eso é o da compra conxunta, creo que vai ser na nova lei que están falando, que sería tamén lógico. A última no decreto 397 a que é debida a sanción de aguas de Galicia. Non sei, non Non teño... fala unha sanción de 500 euros. Non especifico por que. Miramos abaixo, non teño información neste momento sobre esa... Supoño que sería... Miramos os decretos, pero non pon. Sí. Bueno, es quedan todos os preguntas e os ruegos acabados, e a portavoz do grupo de goberno quería formular esa Ao palabra. ler de cara ao 25 de novembro. Trátase un pouco de un manifesto sobre a violencia de xénero que están pedindo a todas as corporacións que hagan público unha manifestación sobre a lacra da violencia. Manifesto para o 25 de novembro. Galicia en negro contra as violencias. No Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, lembramos que a violencia machista é a manifestación máis terrorífica das desigualdades de xénero, que non respeta fronteiras nin culturas. Unha realidade estrutural que afecta, segundo a ONU, mulleres a un 35% das mulleres do planeta. Mais o 25 de novembro non é só un día para o recordo ás vítimas. O 25 de novembro debe ser un día para a acción, un día no que manifestar o noso compromiso contra as violencias machistas. A pesar de levar anos legislando a favor da igualdade de xénero dende todos os niveis de goberno, consideramos que os esforzos non son suficientes. No que vai de ano, cifras oficiais registran 44 mulleres asasinadas por violencia machista no conxunto do Estado, unha delas en Galicia. Na última década, as estatísticas falan de 574 e 40 asesinadas, respectivamente, sendo estes datos unha pequena proporción do que realmente están padecendo as mulleres en situación de violencia e as súas fillas e fillos. A loita contra as violencias machistas debe ser unha prioridade institucional e política, non só dos organismos e departamentos de igualdade, senón en todos os ámbitos que afectan á vida das nosas veciñas e veciños. Actuar sobre as violencias machistas supón recoñecer graves fendas do xénero no ámbito social, económico, cultural, etc. E supón atallar as causas estruturais e sociais que sustentan estas desigualdades a través do desenvolvemento de políticas de igualdade e do respeto minucioso aos dereitos humanos das mulleres. Dende o Concello de Valdodubra queremos expresar con firmeza non só o noso rexeitamento ás violencias que sofren as mulleres polo mero feito de selo, senón tamén dar conta de que é algo que nos compromete a todas e a todos, axentes sociais, institucións, cidadanía, medios de comunicación, recoñecendo a importancia do papel das entidades locais en tanto poderes públicos próximos ás realidades que viven as mulleres, os nenos e as nenas. Hoxe, 16 de novembro, dende o Concello de Valdodubra, queremos reiterar o noso compromiso para loitar pola erradicación das violencias contra as mulleres, amosando, ademais, o noso firme rexeitamento de quen a exerce e da complicidade de quen as silencia.
aproveitando xa o manifesto, que o Concello de Valdedura está adherido a esta campaña que se está facendo en negro contra as violencias machistas. Decir tamén que Xavier Paredes e eu mesmo asistimos en Bruselas invitados por un grupo político do Parlamento Europeo á presentación desta campaña en Parlamento Europeo e non fomos a apoiar a Puigdemont, e a verdade é que non nos lo pedimos. Que quede claro o motivo do viaxe e que foi, lógicamente, pagado por o grupo político que nos invitou a defender esta iniciativa a lei en Bruxelas. Nada máis, non habendo máis asuntos, debate sesión, boas noites, todo.